organiza Concello de Meaño. De festa en festa, hoxe viñemos ata aquí a correr, a pasar calor aquí, na carreira popular de Meaño, 36ª edición. Vale, estamos aquí en Meaño, 36ª edición da Carreira Popular de Meaño. Contanos, cal é o motivo de que isto sea tan, tan arraigado? A ver, efectivamente, despois de 2 anos de paréntesis, retomamos outra vez a Carreira Popular. Esta sería a 36ª edición, eso quere decir que é unhas carreiras con maior arraigo e incluso maior participación a nivel de Galicia. É unha proba xa consolidada e unha proba que os clubes de atletismo de Galicia teñen como referencia. Xa non só de Galicia, sino a nivel tamén internacional. De feito, o ano pasado, masculino ganou Nuno Costas, que é de Portugal, e en femenino ganou Esther Navarrete, que é de Vigo. Bueno, estamos en plena vendima, pero sin embargo aquí, veu de todo tipo de xente aquí, ¿no? Efectivamente, temos desde nenos, andianas de nenos, inferior a 14 anos, a 13 anos, e logo a carreira de maior recorrido longo, que si é 6 km 300, que si é para maior de 14 anos. A verdade é que estamos moi satisfeitos, moi contentos, porque non pensábamos que íbamos a ter tanta participación. Estamos falando de 550 corredores e estamos en plena vendimia. E aquí a vendimia é sagrada, digamos. A Meaño é unha terra de viño e as familias se dedican neste tempo a facer a vendimia ante que unha prova deportiva. Entonces, agradecido, moi agradecido a enorme participación. Bueno, esta carreira, cal é o precio para poder participar nela? Esta é unha das probas que todavía quedan que son gratuitas. Ademais de gratuita, é unha proba solidaria. Cada un dos participantes ao coller o dorsal e ao coller o chip debe entregar 1 kilo de elementos non perecederos para logo repartir nas familias máis necesitadas. Pues moi boa iniciativa. E despois premios tamén tedes uns cantos, non? Efectivamente, é unha proba con moitísima cantidad de premios para todas as categorías, tanto masculinos e femininos, e logo en función das edades. E logo todos os veciños de Meaño, en función da clasificación, tamén teñen un premio reconocido. Agradecer aquí tamén a todas as persoas de Meaño que colaboran ano tras ano e fan posible toda que esta carreira se leve a cabo. E tamén aproveitar para o GAM, que é a Asociación Cultural que anteriormente se facía un poquinho cargo desta proba, e agradecer a colaboración de anos anteriores, e este ano xa facemos todo municipal. Moitas gracias, enhorabuena polo éxito. Muchísimas gracias a vos. Como foi a carreira? Pois ben, o que pasa é que foi un pouco costa arriba, pero ben, levouse ben. Moito calor. Calor tamén, si, bastante.
O ambiente, que tal o ves? E o ambiente ben, organización, todo ben, sí, está ben. Bueno, estamos aquí en Meaño, que tal? Como foi a carreira? Dura. Moi dura, moi dura. E máis ao final fixo máis calor do que se esperaba e deshidratados completamente. De onde vindes vos? Eu dai de Ribadumia. Eu desde Moraña. A dedicarvos a isto fai moito tempo. No, eu hai un ano, máis ou menos. Eu desde 10 anos, pero popular, correr por facer deporte. A esta viñeche sempre, non? Si, xa debe ser a sexta vez que veño, ou si. A sensación boa. Si. A máis o ir mellorando, contento. Non para ganar, pero para mellorar o meu tempo. Bueno, estamos aquí en Meaño, que tal? Como está a Coca-Cola? Está riquísima. Ahora sabe entra que nin Dios co calor que fai. Que tal o ambiente? Como foi? Cojonudo. Aquí sempre hai un ambientazo tremendo. É maravilloso, verdad? É a primeira vez que ves, non? No, a terceira ou cuarta vez xa, sí. A organización, ben. A organización maravillosa. Maravillosa, verdad que mellor imposible. Vale, o circuito, a xente. O circuito de sempre. Uf. Duro. Hoxe hallamos hora demais, había algunhas rampas aí que parecía que quedabas tostado xa contra o asfalto. Pero bueno. A subidiña esa é matadora. A subida esa. Bueno, pero Dios. gachetes ao final e agora, bueno, Ahora a descansar toda a tarde. pues nada. Tamén hubo andaina, que tal? Como foi? Pois a verdade é unha experiencia moi boa, é a primeira vez que veño, porque sempre veño coa familia, pero sempre me quedo un pouco de coche escoba, non? Coas mochilas e todo, pero este ano animeime e moi ben, a verdade. Unha experiencia moi boa. Bonito, así, ves aí por medio dos viñedos. Si, a verdade que é un paisaxe estupendo e aparte, bueno, eu realmente, así como o meu fillo e meu home participan no que en correr, eu prefiro andar ao meu ritmo e a verdade que moi ben, moi ben. Que tal? Como foi a carreira? Bien, salvo ahí en una cuesta baja que me pegaron aquí un patadón y después se me puso delante mía y se puso así para que no le adelantara. Después me eché para los lados, ya la adelanté, pero bien. Ahí en el sprint final ya bien y sobre todo por lo que dan acuarios y demás también. Bueno, moito non che costou porque non estás sudando nada. Bueno, costar me costó, pero podría hacerlo mejor, yo creo. Porque también en la salida pensaba que cuando le dieran a la pistola solo era para los mayores y salieron los pequeños rápidamente y yo me quedé quieta y después ya salir. Pero... Bueno, pues Cobano a ganar.
Pois vimos, a ver, nós somos do Tri Villa García. Eu veño de Illa de Arousa, este creo que vive no monte. E Rei Fran é moi de ciudad. É moi de ciudad. Bueno, e que tal, como foi a carreira? Pois dura, unha carreira dura, xa contábamos con el, coa carreira. Estes de Cambados xa viñeron a entrenar aquí a ela, e non viñamos a probar. E as últimas costas, dura, dolor de patas, bobo. Bueno, pero acabaste, que é importante, non? Sí, a carreira estuvo ben, O pasa é que, bueno, moi dura, pero bueno, o ambiente é moi bonito. Eu parece que veño personalmente, el xa había habido algunha vez e tal, pero é super bonita, é un ambiente para repetir, Hai que recomendala, desde logo. Prevenidos, collernos con estas costas que meteron aquí. Isto non sei, eu penso que ainda lle meteron un pouco máis de peralte, porque eso non é normal. Valeu a pena, moi bonita a carreira, o ambiente espectacular, o día saleu genial, non se pode pedir máis, A xente moi agradable, a organización 10, moi ben, encantados, é verdade. Tampouco lle vou ser moito caso, a ver, esta é xente maior, xa vedes que son Máster 3, entón, claro, mañana queixarse aquí un pouco porque andan con reuma, pero ben, pasámoslo ben igualmente. Nos normalmente facemos triatlón durante a temporada, estas carreras son un pouco modo de preparación e tal, e bueno, estou moi bonita, como che digo, para repetir, Pois volvemos, seguro, Bueno, pois nada, pois moitas gracias. Gracias por todo. Moi dura, sobre todo a subida moi dura, un rompepernas esta carreira, ademais moito calor, moita humedad. E que tal, como viches máis participación de mulleres este ano? Sí, moitísima xente, esta como ten moi bons premios, esta carreira sempre trae moitísima xente. Moito nivel. Bueno, pero ben, non? Ao final a organización ben. Ben, sí, hai moi bo ambiente e tal, pero a carreira dura. Bueno, pois nada, disfrutar agora. Veña, moitas gracias. Organiza Concello de Meaño. Son do Club de Cambados, pero son de Dena. Podo te preguntar a que tes? 71. 71. E participas nestas carreiras desde fai moito tempo? Desde que me jubilei. Desde que se jubilou, empezaches con 65? Sí, levo este ano 7 podios. Carai. Na miña categoría. Ganei a media maratón de Pontevedra, ganei en Monvigo, ganei a Bilbai, e depois segundo en Salcedo, tal. Hoxe vou mirar, a ver. E hoxe tamén ganarías aquí? Espero fazer puesto, polo menos. A ver se quedo ben. E que tal foi esta carreira? Bueno, xa conozo. Como pensan naquela costa que hai ali, xa ver moderado, aquela costa subo andando. A min todas as costas que pasen do 8% ou 10, subo andando. Despois, dolle caña. Pero hoxe fixe en 29 minutos, e no 2019 fixe o mesmo tempo. E tiña 3 anos menos. Mira, enhoraboa, Así, gracias. Venga, paso pano que ven. Que a primeira vez que corro, E nada, a mí me parece estupendo que se organicen estas carreras populares, que organicen estas cousas, en Meaño hai moitísima actividade sempre. E nada, estupendo. Eu pasei ben durilla, pero pasei ben. E a primeira vez que corres nesta carreira? É a primeira vez que corro e como a terceira vez que corro en total, o sea, non sou de correr moito. Corro a veces pola miña conta, pero non corro carreiras. Corre a nena, eu non. Vale, como experiencia, que tal? Ben, dura, porque hai un par de costas aí nos 6 km durillos, pero moi ben. E a nena non quere falar, non? A nena non quere falar. Ven acá un momento, ven acá. Bueno, que tal foi a carreira? Bueno, dura. Pero sin máis? Sí, sin máis. Moito non sudou, foille fácil, Que va. Moito calor, sí. De ambiente, participación, contrincantes, como biches? Ben, conocía bastante xente, moi ben. Peut-être qu'il est dans la chambre, ou alors dans la buanderie. Je sais plus. Sur le sofa, ou peut-être sur le coupe en pluche. Ah, c'est ça, sur le coupe en pluche.
Quinto, ala. Ele é o primeiro ano que corre é mellor xa. Ao principio non tiña ganas, pero despois sí. Bueno, ao final chegamos á meta. Que tal? Como foi a experiencia? Moi ben, a verdad que moi ben. Costoulle un pouquiño porque está un pouquiño resfriado, pero moi ben. Que tempo ten o rapá? 15 meses. 15 meses, xa participou aquí, sí señor. Sempre, hai que traerlos para divertirse, que estén cos nenos, é importante divertirse, é o máis importante. Pues mira, isto con futuro, sí señor, que dentro de 20 anos pois xa terá unha experiencia. Cando le vemos a 100 anos de carreira xa será un experto. Por ahora ainda está empezando, pero cando le vemos 100 anos de carreira xa otará para gañala. Que, como vimos esta carreira de Meaño? Pois moi ben, unha carreira que ten solera xa, vamos, nótase, porque hai moito ambiente, ven xente de lugares diversos, vamos, un ambiente super agradable, é verdade, e co tempo que nos tocou, pois mellor aínda. Bueno, que ven xentes hasta de Portugal, que vamos. Sí, por eso digo, que é unha carreira que se nota que ten unha historia detrás, e que, bueno, que a xente que lle gusta, que como se organiza, é o entorno que ten, que, bueno, pois, moi bueno. Pode ser porque tamén está ben organizado, non? Tamén, de sempre, vamos, se soubo que aquí en Meaño as cousas facémolas ben, entón, pois hai resposta. Que tal? Como foi a carreira? Ben, a verdade é que ben. Fixo un bo día, que se agradece moito. O ambiente é espectacular, unha maravilla que se volverá a facer despois da pandemia, que se volvan a recuperar estas cousas e que xa todo volva á normalidade e podamos disfrutar destes eventos. Foi durilla? Sí, é bastante dura, porque, bueno, ten costas ao final, a partir do quilómetro 4, onde require máis esforzo ao final, por eso se fai dura. E que che parece o encanto a participación de xente? Pois non sei cantos participantes hai, pero, bueno, a verdade é que hai bastante, porque xa un día que hai moitas carreiras en Galicia, e a verdade é que se ve a participación, o nivel é alto, porque tamén hai uns premios que son bastante bons, e iso fai que atraer a profesionales e a xente de nivel. Había moito pique? Bueno, algún sempre hai, non? Cos compañeiros, como estamos aquí na casa, nos coñecemos todos, é bastante popular, que hai moita xente sempre vas mirando como quedan os compañeiros, é así, sí. Un pouco dura, moito calor. Pero quedamos ben clasificados, eh? Non sei, non mirei ainda, non mirastes, non. Vale, ti miras? Nada, hai que esperar un pouco. Non miramos, non sabemos que máis ou menos o tempo. Pero, claro, vindes por participar, por ambiente. Por ambiente, por estar cos amigos, e iso, na máis. Eu personalmente, despois de botar un ano sen correr, por culpa de enfermedad, considérome afortunada de estar hoxe aquí. A carreira aquí do noso ayuntamiento, correr, acabala, é suficiente. ¿Cómo viste esa carrera? Yo me lo pasé muy bien. ¿Sí? ¿Foi dura? Bueno, la cuesta. Hubo moito pique aí ou non? No. Ben. Sí. Non sudachedes nada, vos, vamos, isto é como un paseo, non? Bueno, costó un pouco la cuesta arriba. A ver, Santiago, como foi a carreira? A ver. Fácil. Fácil. Bueno, que? Fochedes andando xa? No. Non sudaches nada? Bueno. Meaño es una carrera maravillosa, me encanta el recorrido, es durilla porque tiene cuestas, pero es muy bonita y está muy bien organizada, todos los detalles cuidados, me encanta, siempre que estoy aquí por estas fechas vengo. Tú normalmente ya haces carreras de estas, ¿no? Normalmente.
Sí, soy un veterano. He corrido unas 1.700 carreras. Si cuentas pista cubierta, carreras populares, carreras de montaña, o sea que sé de lo que hablo. Vamos, que viniste aquí a disfrutarlo y a seguir entrenando. Efectivamente, a disfrutarlo. Estoy en Portonovo, me pilla al lado y ya te digo, el recorrido es precioso. Nada, has sumado una carrera más en tu palmarés. Efectivamente, muchas gracias. ¿Qué tal? ¿Cómo fue la experiencia? Muy buena, muy buena. Primeiro año que corro aquí, vim porque o vencedor da última edição, Nuno Costa, foi ele que me falou da prova e espetacular. Vamos, que eres o sucesor do Nuno. Sí, mi colega em Portugal, já corremos juntos na mesma equipa e é muito bonito correr aqui. Bueno, que te parece a prova? É uma prova muito boa, percurso muito rápido. Cántanos tes? 70. E canto tempo levas participando? Pois eu que vim aqui a primeira vez há de haver cerca de 20 anos. Corres todos os anos? No, botei unha temporadinha sin vir, pero bueno, normalmente veño se podo todos os anos. E na túa categoría de que vas quedar hoxe? Eu penso, o primeiro ou o segundo, penso. Pero és un habitual destas carreiras, non? Sí, bueno, e vou aos campeonatos de España, fun agora aos campeonatos do mundo, a Finlandia, e nos campeonatos de España conseguín 4 medallas, 2 de ouro, unha de plata e unha de bronce. E bueno, non me queixo. Bueno, como a nivel internacional temos aquí a uns portugueses, de onde vindes vos? Vimos de Arcos de Valdevez. Pertencemos, nós somos de Paredes de Coura, mas representamos o clube de Arcos de Valdevez. E soledes vir por aquí, por Galicia, as carreiras tamén? Sim, há várias carreiras. Todas que hai por aí nós participamos. E bueno, que vos pareceu a carreira de hoxe? Foi bocadinho difícil, mas muito fixe, muito boa. E boa, pronto. Correches aquí este ano? Sí, corrí. E levas correndo moito, non? Sí, polo menos 8 ou 9 anos aquí sempre. Paramos este ano da pandemia que non se fixo, pero estamos aquí outra vez de novo. Pero ben, non? Como biches? Ben, o circuito moi duro, pero como xa o conozco, se eu fiqueime un pouquiño, fun reservando as portas para a final. Pois ben, como todos os anos correndo aquí por Meaño. Pero cansado, non? Non, que va, a ver, a cortiña, 6 km, levanse ben. Foi fácil, Non tanto, pero bueno, 6 km non son igual que 10, que é a miña distancia. Clasificación ou ainda non? Ainda non sabemos a clasificación, estamos esperando, a ver. Pero que expectativas tes? Eu creo que, bueno, que aquí hai moito nivel, entón creo que dentro das primeiras podría entrar, pero bueno, dentro da miña categoría, hai moitas categorías, é unha carreira moi dura, pero bueno, eu creo que o mellor algo podo conseguir. Pero a categoría que viches moita competición? Sí, eu creo que é unha das que máis xente atrae por os premios, o circuito, a xente, o ambiente, atrae a moita xente de nivel. Bueno, estamos con Paula, ganadora femenina desta carreira. Que tal? Como foi todo?
pois a verdade que encantada, sabendo ainda encima o rédito de viño que me leva, pois a verdade que é dobre satisfacción. A verdade que moi ben, hoxe nos acompañou un día fermoso, maravilloso, de temperatura incluso xa mellor demais, pero bueno, sempre un placer estar aquí en Meaño. Bueno, de premio é o teu peso en viño, que foron cantos? Pois ao final 62 botellas de viño, así que, bueno, xa me dá para regalar a bastante familia durante estes días, a verdad. Menuda festa. Bueno, podes haber posto unhas pedras no bolsillo tamén, así xa? No, vamos co peso xa simplemente do avituallamento final e nada máis, perfecto, a verdad. Pues nada, a disfrutar dese premio. Graciñas. Pois ata aquí o de Festa en Festa de hoxe dende Meaño, dende a súa carreira popular. Espero que vos vaya gustado e, sobre todo, que o pasarades ben. Nada, dicirvos que se queredes que vayamos a unha festa vosa, só desche que chamar ao número de teléfono 986 710741 ou mandarnos unha mensaxe a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na seguinte festa. Organiza Concello de Meaño.